Benvidas, amigos e amigos, unha semana máis ao programa Xornal Escolar. Amigas e amigos, Xornal Escolar quixo unir á celebración do Día Mundial da Auga, como non? E queremos darvos uns consellos en mans duns auténticos expertos. Comezo a presentar os meus compañeros que me acompañan en plató. Francisco Marín, presidente da Confederación Hidrográfica, benvido, Miño Sil, aquí en Telemiño. ¿Qué tal? Muy bien, muchas gracias por estar. Muchas gracias por estar aquí. Ángel Lorenzo, biólogo e un gran educador medioambiental, podo decirlo así? Bueno, de gran quedame moi ben, gran, sí. Deixo che que diga, sí, bueno, por que non? E despois por aquí teño, que tamén teño que dicilo, porque sempre presento cole que nos acompañan, que é Andrea e Paula, que sodes os representantes, as representantes do vosso colexio, que no di? Que colexio sodes? Ceip Virxe de Covadonga. Ceip Virxe de Covadonga. Un aplauso a todos os invitados e invitadas. Eu digo expertos porque teñen feito un traballo de campo tremendo. Eu teño que dar os parabéns e as felicidades, Francisco, a esta iniciativa, apostar por educación, desde idades de cativos, cativas moi pequenas, é a mellor etapa para empezar a concienciar do uso da auga e de que temos que cuidala. Non é así? Así es, correcto. O sea, la idea es que precisamente fomentar el conocimiento de nuestros ríos, fomentar el conocimiento de su biodiversidad a través de expertos como Ángel y sus compañeros, que le muestran a estos niños que están en una edad en que bueno, pues son como esponjas, y de la naturaleza, del río, cómo cuidarlo, porque si lo conocen, si lo conocéis, pues seguramente lo vais a cuidar mejor. Teño que facer unha cousiña, porque vaime presentar Paula. Paula, leme ese caderno de notas que tendes, porque vindes moi ben equipados. Hoxe temos en Telemiño, pero andades polo río, sodes auténticos traballadores e facedes un traballo de investigación de campo. Despois vou contigo, Ángel. Que podes? Como se chama o proxecto realmente? Que vos pon no caderno? Paula. O caderno denos para apuntar as cousas interesantes que podía facer polo noso río. E como se chama? Que pon na... Se non la podes asisinar ás cámaras, a ver se por aí os meus compañeiros, como se... Leme o que pon. Me gusta mi río. Me gusta mi río. Francisco, ese é o proxecto, non? Exactamente, es un proyecto que además tiene varias etapas, que tienen que identificar y ver el río en las estaciones del año que coincide con la época escolar, como fue el otoño, como el invierno y en la primavera, ¿no? Y además cómo va evolucionando todo el ecosistema asociado al río, ¿no? Cómo va evolucionando a lo largo de los meses, ¿no? Y ellos, bueno, pues ya hicieron la primera visita en el mes de octubre, ahora están haciendo la segunda, queda una tercera cuando ya esté en primavera, y seguro pues que van a notar los cambios y van a disfrutar mucho de esos cambios. E ese traballo que nos está levando a cabo é aí Ángel. Entre outros. Si, bueno, se eres mi equipo, mandásesme mirar outro día falando, antes de poder xuntarnos e compartir con Telemiño no Xornal Escolar este Día Mundial da Auga, falabasme de que visitara Ambiecia.com. Eu visitei, case me perdo da cantidade de bichiños, da cantidade de árbores, de todo o que atopades no día a día. Podíasme resumir, porque despois vamos a ver a reportaxe do que estades a facer e do traballo que levades a cabo. Que facedes con estes cativos e cativas? Bueno, na página web o que facemos un pouco reflexar todo o proxecto durante todo o curso escolar, non? Porque levades moito andado, aí está, non? Sí, desde outubro do ano pasado que empezamos, pois xa seguimos traballando nela e actualizando datos. A través da página web da Confederación Hidrográfica hai un enlace de educación ambiental no cal podes acceder a esta página de Ambiecia na que resumimos un pouco os traballos de campo que facemos con eles, as salidas de campo, e logo, nós pola nosa conta facemos traballo de investigación, baixamos o río pola nosa conta con un pouquiño máis de calma e máis de tempo, todo o que vamos descubrindo interesante o colgamos na web para que os rapaces no colexio
pois a través das novas tecnoloxías podan consultar eses datos e comprobar pois cousas moi interesantes sobre flora, fauna e aspectos Neste caso, o río, a ver se, perdona que te cortara, neste caso, o río que vades investigar, que explorades, que palpades, que tocades, algún a mellor ainda lava a cara nel. Eu son moito deso, de ir ao río non só mollarme os pés, senón tamén botarme auga a mí mesma. Que río é? Río Barbantiño. O Barbantiño. Que fan no Barbantiño? Resúmenos un pouquiño que despois vamos ver a report. Tampouco nos des así moita info. Bueno, o mellor pasiños que levas a cabo para que eles... No mes de outubro centámonos en facer varias estacións de traballo na que fixemos pois, unha retirada de macroinvertebrados, que son os insectos, as larvas dos insectos que viven no fondo do río, para que viran a variedade de especies que existen. Fixemos un traballo tamén de colocación de caixas refuxio, caixas nidos para aves que habitan no bosque de ribeira, e fixemos tamén un análise físico-químico da auga, vale? Con parámetros como pH, temperatura e demais. Na que fixemos agora neste mes de marzo, o que fixemos é facer unha pequena ruta polo río Barbantiño, de uns 3 km aproximadamente, e logo mostramoslle a singularidade de unhas construcións tan significativas en Galicia como son os muiños tradicionais de auga. Un dos meus compañeiros é arquitecto, é un amante da arquitectura tradicional galega e explicoulles moi ben o funcionamento dun muiño tradicional. E o aspecto social tamén relacionado dos muiños, a población e como facían para facer a moenda, e, bueno, para que os rapaces coñeceran un pouco máis o aspecto social do río. Eu o que vexo é que é super productiva esta actividade, os nenos deixan a aula, saen e siguen aprendendo. Siguen aprendendo. Que vos parece se vemos a reportaxe? Sí, despois continuamos latricando, sí? Que me encanta, no xornal escolar a latricar. Dentro a reportaxe. Vale. Chámame Andrea. Chámame Noa. Benvidos á aventura. Hoxe deixamos as aulas e vimos o río Barbantiño. A actividade Me gusta mi río. Que tal estades a pasar, mozos? Ben. É que o que máis vos está gustando, a ver, da ruta, do que camiñastedes, porque hai unha cousa, normalmente dicen, ai, ora os nenos e nenas queixense moito por camiñar. É de maravilla, houve un que hasta perdeu a suela de tanto que camiñou. Sí. A min gustoume porque aprendemos nomes de plantas e de animais. Rutas preciosas, camiñades, non estades co cu aí plano na silla, que eu xa teño visto nenos e nenas co cu plano, de tanta silla. Sí. O que eu tamén quería encontrar algunhas aves polo ceo para... Non biches ningunha? Bueno, ao mellor algo pillei, pero... Cales te chamaron así, algunha que biches? No, vir non vin un nino de ave. Ah, pois logo estarían ocupados dentro. Conseguiches, a través do xogo, que adquirisen un mogollón de coñecementos. A intención é mostrarlles o río, que intenten coñecelo o máximo posible, porque sabemos que canto máis coñecen unha cousa, máis a van a apreciar, e canto máis a aprecien, máis van a intentar conservala. Entón, é unha máxima en educación ambiental, non? Primeiro aprender para amar algo hai que coñecelo. E como faz para que despois o compartan? Porque saibas que hai nenos que xa trouxeron aquí as súas familias. Sí, claro, é que, a ver, o sitio sabedes como é, dá ganas de vir aquí de vez en cando. Eu son padronés, vivo na Coruña, veño aquí unhas 10 ou 12 veces ao ano. O que che guste, do que te apasiona. Porque veño aquí simplemente para dar un paseo grande, este entorno me parece maravilloso, un río como o Barbantiño é espectacular, podes disfrutar da naturaleza, vamos. De todas as aventuras que levades e de todo o que levades aprendido, que vos chama a atención? Pois... Moitos páxaros, os animais, as follas dos árbores,
todo iso. Virxe de Covadonga colle o autocar e vindervos a Punxín ao Barbantiño, ao río. Sí, facemos 3 visitas, un por cada trimestre, para ver como está o río e o bosque. E que tal o topades nesta? Porque esta é a terceira, non? Esta é a segunda. A segunda, o sea, ainda vos queda outra para vir como sí. está. Esta é a de primavera, que empezou onte. Sí. E despois hai rapaces e rapazas, por exemplo, eu que viñen outro día a ver como estaba. Eso xa, e si queres, aconsellancho Viñeches tú Ángel. particularmente, sí? Sí, Ángel e os compañeiros Isabel e tal, aconsellanche que veñas de vez en cando. Eu viñen outro día a ver como estaba. Que ben, o sea, que vindes a visitalo con mamá, con papá? Claro, Seguro que lles encantou o sitio. sí. Ai, é que para volver, estás estupendamente. Tedes que traer vos o chocolate, pero... Sí. E tú que tal? A ver, que descubriches que é o que máis te está gustando desta aventura? Andar polo monte, os animais. Confuciño 12, prometo seguir facendo reportaxe, pero xa disfrutamos do chocolate no medio da natureza. Como nos sentimos? Ben! Que tal coidamos o río? Ben! Imos mimar o Barbantiño e o resto dos ríos que teñamos en Ourense? Sí! Pois por un futuro con mimos, moito cariño e moito chocolate. Me gusta mi río! Eu son moi partidaria de veña, sair, abrir as portas e sair fora ao exterior. Que foi o que máis vos gustou, Andrea e Paula, que vos podedes falar un poquinho por os vosos compañeros e compañeras? Destas saídas que facedes, deste traballo de investigación, algún leva-lupa ou non? Ben, se xa o que vos hai que andar moi atentos para descubrir que bichiños hai por aí, Que Ángel, ti das con todos. Bueno, hai que buscar, hai que buscar. Aí vemos fotiños nesa páxina que eu digo, estaba aí. Sí. Que é o que máis vos gusta de toda esta actividade? A mí Andrea. gustoume moito cando fomos ao río, non? E miramos a temperatura de auga e todo eso. Non a mirades co dedo, non? Así No. ou coa punta do pé? Non. Como facedes? Pois con varias especies de botes diferentes, pois miramos a temperatura e... E algún caeu ao río e tuvo que nadar? Non. No. Porque as rasas estarán preparadas, pero non sei se co frío bota un pouco para atrás. Aparte, van con moita forza que ten moita auga, bendita auga que temos. E Paula, ti, que é o que máis che gusta? A mí as actividades que fixeron para que nós aprendéramos as distintas especies que se podían encontrar en río. E é verdad, a ver se lín ben nesa páxina máxica que tendes, que podedes saber, según a flora e a fauna que hai no río, o seu estado de saúde? Sí. Sí. E como está o Barbantiño? Acatarrao, non? Non. Non, está ben? Sí. Ángel Francisco, como temos o noso río? Está cuidadiño, querémolo, ou hoxe temos que estar moi atentos aos consellos que nos vades dar? Bueno, vamos a ver, han hecho 2 visitas. La primera fue con muy poca agua, porque estábamos en el mes de octubre, estábamos en seca, entonces el río estaba sufriendo y todo el ecosistema asociado estaba sufriendo también. Y además es importante que vean cómo cambia el ciclo. Ahora, en este momento está mucho mejor, ¿no? Ahora el río va inmenso, va en toda su plenitud, ¿no? Pero bueno, es bueno también esa conciencia, ¿no?, de los más pequeños, sobre todo, de que hay que usar el agua con racionalidad, que no la malgastemos, porque hay épocas que el río lleva muy poca agua y toda la que saquemos de él, pues realmente le hacemos un mal favor, ¿no?, a todo ese ecosistema, a esos invertebrados, a esa flora que hay en esos espacios, que además nos gusta ir a visitarlos, y nos gustan a todos, a los mayores también, a los padres también de los nenos, ir a visitarlos y ver que, bueno, que está en buen estado. Yo creo que el río Barbantiño es un ejemplo de un río en el que además tiene unos buenos senderos, que es visitable, que está muy cerca de Ourense y que todos debemos de ir. Para disfrutarlo. Ángel, aí en Ambiecia, non me vai salir, Ambiecia, ahora dixeno ben, onde podemos todos aí acceder na página da Confederación, lanzas unha imaxe e unha pregunta. Sí. Entón eu digo, xa que no xornal escolar
nos gusta enredar e andamos sempre cas adivinanzas ou colatricar, dixen, vamos poñer a imaxe, non vamos dicir o que é, porque non podemos, non é un traballo aí que tes aí na Sí, investigación. gustaríame que os rapaces trataran de, bueno, saber, a mellor moitos xa o saben, pero bueno, Sí. sí. Que che parece os que nos están vendo dende a casa, Telemiño, Exacto. que podan xogar tamén e investigar? perfecto. Haberá moito experto, pero haberá que non ten ni idea. Supoño. Poñemos un pouquiño a imaxe Veña. e pensamos todos. E ti podernos dar pistas despois? Bueno, tentarei, no? Alguna pista, sí. Tentarei, no? Porque de por aquí, conocémolo, podemos atopar en calquer momento. en toda Galiza, en toda Galiza. En toda Galiza. Poñemos a imaxe e pensamos un pouquiño de que será. Que é isto? Ah. Cantas pistas nos vas dar, Ángel? Bueno, eu preguntei se era, na web creo que recordar que lle puxen que me dixeran se era unha planta, Ou un animal, ou un non? animal, ou que era. A pista que vos podo dar é que non é un solo ser vivo. Non é un solo ser No. vivo. No. Temos unha cidade aí ou que temos? Un pobo? Temos unha simbiose entre dous seres vivos. Temos outra cosa, pois vamos deixar aí a xogar, pensades, e non poden respostar na página web Sí, pode ser e participar, respostar, sí. E se non na seguinte salida de campo... Vale, se non estaremos moi atentos no xornal para dar a coñecer que era o que era iso. Na web responderemos, ao Sí. final responderemos. Ah, vale, pois estaremos moi atentos aí, porque así xogamos todos. Exacto. Non? Pois está aquí o Vixe de Covadonga, pero así invítanos un pouquiño a que todos do xornal escolar podamos participar. Mira, Ángel, que é esa bola do mundo mundial que Bueno, nos traes a plató e trouxeme- que tanto queres compartir connosco? Trouxeme no coche, hincheina onte, porque a verdad que costa traballo inflar. Simplemente recordar algo que lles contei aos rapaces na salida de outubro, e que creo que mirando as caras dos rapaces cando a contaba, había moitos que me miraban incrédulos dicindo nos está contando unha trola. Non Estános pode ser contando verdade. unha trola, estamos atentos e atentas, sí. Porque dice Entonces, que non nos vamos creer o que Si nos vai queredes, contar. si queredes vou volver a contar, Perfecto. tamén para a xente que este vendo na televisión e poda... Compartilo no xornal escolar. Mirade, esta é a nosa casa, Ajá. non? Se agora fóramos todos extraterrestres, pois veríamos o planeta máis ou menos así. Supoño que os que van ao espacio así o ven. Os astronautas. Como vedes, é un planeta de color azul, non? Chámase planeta azul, non? Chámase fundamentalmente planeta azul porque o 70% da superficie do planeta está coberta por Auga. auga, non? O 70% aproximadamente do planeta. Uf, canta auga, Ángel. Entonces, claro, eu que lles preguntei, que vemos parece que hai moita auga ou que hai pouca auga na Terra? Moita, verdade? Así, a simple vista, temos unha impresión de que a Terra, o 70% é auga, non? Vale, eu agora vou facer un experimento. Imaginade que somos capaces de recoller toda a auga dos océanos, vale? Toda a auga dos océanos. Toda a auga que hai nas nubes en forma de vapor de auga. Toda a auga que vai nos ríos, nos embalses, nos lagos, que hai nos continentes. A auga que hai nas neves, a auga que hai nos xeos glaciais das montañas, a auga que está en forma de xeo nos casquetes polares, a auga que forma parte dos nosos corpos, porque o 70% do corpo dun ser humano é auga, e a auga profunda, subterránea, que non vemos, a que está nos acuíferos subterráneos. Vale? Se fóramos capaces de coller todas as moléculas de auga da Terra e encerralas todas nunha esfera, esos 1.386 millóns de kilómetros cúbicos de auga, que é a cantidade aproximada que nos din os científicos que hai na Terra, a poidéramos encerrar nunha esfera, esa esfera tería este tamaño. Hola, que pouquiño, que pequeniño. Nesta esfera estaría encerrada toda a auga do planeta Terra. E moitos, cando o contei en outubro, me quedaban dicindo isto non pode ser, é imposible. Como vai coller todo Claro, nesa boliña? claro. É unha cuestión de perspectiva. É que nos costa ver a terceira dimensión. Realmente, o 70% do planeta, da superficie do planeta, está coberta por auga, non? Dos océanos. Pero realmente esa capa de auga dos océanos é moi finiña. Realmente a profundidade media dos océanos é de 4 km. Entón, estaríamos falando a escala de uns pouquiños milímetros de auga aquí, vale? Sería 1 milímetro, 2 milímetros, vale? Porque este diámetro da Terra son 12.000 km, a profundidade media dos océanos é de 4 km. O sea, estamos falando dunha capa moi delgadilla. Ao final, se recolléramos toda, sí que seríamos capaces de encerrala en esta esfera, que tería 1.385 km de diámetro. Vale, sería
como vedes, máis grande que España. Bastante máis grande ainda. Aquí teníamos toda a auga do planeta. Entón, agora, volvo a facer a pregunta. Cachis, está preguntón, Ángel? Pero estamos preparados, que somos moitos e moitas. Seguides pensando que hai moita auga na Terra ou hai pouca? Pouca. Pouca. Esa boliña... Xa parece que non hai tanta, non? Vale, pero vamos darlle unha volta de tuerca máis. Ai. De toda esta auga que hai aquí, do planeta, o 95% é auga salgada. É auga dos océanos. Vale? É auga do mar. Os seres vivos podemos beber auga salgada? No. Os seres vivos, ou a meirande parte dos seres vivos, a meirande parte, necesitamos auga doce. Esa auga doce só sería o 5% de toda esta esfera. Vale. Se colléramos outra esfera que nos representara solo a auga doce, sería este grande pementa que teño aquí na man. Vedes, ahora sí que faría falta a lupa. Este sería toda a auga doce que hai na Terra. Toda a auga doce necesaria para a subsistencia do ser humano e do resto dos seres vivos do planeta, ou da meirande parte dos seres vivos do planeta. Vale. Sigo parecendo que temos moita auga ou temos pouca? Pouquísima, Cada vez temos menos. Outra volta de tuerca. De toda esta auga doce do planeta, que son aproximadamente 40 millóns de kilómetros cúbicos de auga doce, a meirande parte está nos casquetes polares en forma de xeo e está nos acuíferos moi profundos na Terra os que non temos acceso. O home, de momento hasta agora, é imposible que chegue a eles. Entón, outra vez, o 95% deste grande pementa non está disponible, porque o xeo dos casquetes polares vai estar permanentemente aí. Esperemos. Os acuíferos profundos non podemos acceder. Entonces, se nos quedáramos realmente ca auga que temos disponible, estaríamos falando de un grande area. A escala, estamos falando todo a escala, por suposto. Sería un pequeno grande arena. E ese grande arena é o que temos disponibles para subsistir nós e o resto dos seres vivos do planeta. O planeta. Un grande área. O sea, é un tesouro que temos que coidar. Exactamente. A importancia de coidar ese grande área para utilizalo con responsabilidade e utilizado adecuadamente é fundamental. Necesitamos facelo con responsabilidade, todos os seres humanos. Por nós e por resto dos seres vivos. Con iso nos quedamos, con ese grauciño de area, a cuidalo entre todos. É pouquiño, é pequeniño, pero se o cuidamos, medra e vida. Non é? Se o cuidamos, é vida. E sobre todo se cuidamos non só ese grande área que representa a auga en sí, sino os contenedores desa auga nos continentes, as arterias e as venas dos continentes, que son os ríos, que levan esa pequena cantidade de auga a que temos acceso. Bueno, que vos pareces, vamos a publicidade para descansar un poquinho dese impactante medidas que tú acabas de nombrar e reflexionar, porque para tomar... A ver se me creen, a ver se agora sí que me creen, porque moitos non me creían. Eu creo que sí, é para tomar nota. E voltamos de seguida, parece vos, já irámonos un pouquiño, sí, pero sen marcharnos daqui, e vostedes non cambien de canle, que seguimos en Telemiño, no xornal escolar.